Listo. Estamos. Estamos, sí. Bos días. Adiantoume Sandra que o vosso compañeiro que non iba a vir. Non pode vir. Entonces dou por feito que non pode vir e dou comezo entonces ao pleno sesión extraordinaria de 8 de maio de 2026. Primeiro punto, a aprobación da acta da sesión anterior. Se vistes algo que haxa de corrixir? En principio está ben. Bien, perfecto. Pues aprobamos por unanimidade o primeiro punto. No segundo punto temos a aprobación se procede do proxecto básico e de execución do cemiterio de Vilaseca. Vale, dicirvos que habrá 15 días máis ou menos chegounos o último informe que tiñamos pendiente para traer a pleno o proxecto do cemiterio, o proxecto de execución e polo tanto o pasar dunha cantidade, estamos falando dun proxecto de un total de 560.674,57 euros, estaríamos obligados a traelo a aprobar o pleno antes de licitar a obra. Polo tanto, é o trámite que estamos facendo. Traémolo a aprobación, sometémolo a aprobación no pleno. Trataríase de un cemiterio municipal pois adaptado, como non pode ser de outro xeito, a todas as normativas e todas as informes que foi necesario facer para podelo executar. O montante total IVA incluído 560.674,57, como dixe. Estaríamos falando de unha primeira fase con 62 fixástelos no quanto era? 64 nichos. Sí, vale. Evidentemente estaría, unha vez rematado, estaría para ofrecer servicio ao día seguinte, coa posibilidade, está planteado coa posibilidade de poder ampliar todo o que fora necesario en módulos de 32 nichos cada módulo. O que se plantea son 4 alturas cada nicho, sobre a terra, non hacia baixo, totalmente rematados, e serían 4 por a razón seguinte. Estaríamos falando de un cinseiro que é obligatorio, e o que se 3 máis cinseiro, e o que se estudiou ou que se mirou foi que puidera utilizarse directamente o cinseiro, por se acaso, por desgracia, algunha familia lle fixera falta telo que utilizar. Entonces, por eso 4 alturas. Non sei se tedes algunha dúda ou se tedes algunha intervención que facer con respecto a isto. Vale. Pasamos a votación logo? Sí. Bien. Votos a favor? Bien. Por unanimidade. A partir de aí, faremos a presentación e daremos a conocer aos veciños automáticamente que se poida. Vale. Seguinte punto, estaríamos
No terceiro, expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito. Este punto traemos unha serie de facturas de suministros de material de construcción porque son todas dunha mesma empresa por un erro de xestión. Eran un suministro de material ao Obradoiro do ano pasado que por algunha razón non foron ben encauzadas e hai que pagalas, claro, que foron suministros que se fixeron na parte do Obradoiro que foi feita aquí en Trasmiras. Entonces, para proceder a poder pagala, hai que, ao ser do ano pasado, estar o ano contable do ano pasado cerrado, hai que traerlo ao pleno e recoñecelas neste pleno. Por lo tanto, facemos votación ou aprobámoslas por unanimidade. Por unanimidade tamén. Hai que pagalos. Bien, ademais aparte, pois, eso, que son que nos están fastidiando a estadística e o período medio de pago e todo o demais. Bien, a partir de aí, operación de tesorería. Punto número 4. Este punto traemos unha operación de tesorería que constaría de solicitar a unha entidade bancaria un crédito para executar o que é o pago completo da residencia. A día de hoxe está pendiente de pago e de ingreso por parte da Xunta 300.000 euros, en torno a 300.000 euros, non sei a cantidade ao céntimo. Como sabedes, o plazo de execución é agora en junio, polo tanto, teremos que xustificar a obra en xuño, e para xustificar temos que ter o ingreso feito e os pagos feitos de toda a parte que temos que xustificar. Entonces, por lo tanto, temos que facer unha operación de liquidez de 200.000 euros, xa que 100.000 pómolos directamente do Concello, e sería para facer ese pago e é condicionado a que automáticamente que nos ingrese a Xunta de Galicia os 300.000 euros que están pendientes de ingreso, amortizaríamos ese crédito. Vale, para non deixar sin liquidez o Concello, facemos ese crédito puente, por decirlo de alguma maneira. Será cuestión de uns meses de facer esa amortización e volver a deixar as contas do Concello sin deuda, por decirlo de alguma maneira. Entonces, sometemos a votación. Votos a favor? Bien, unanimidade. Quinto punto. No quinto punto traemos o fundamental deste pleno extraordinario, que sería o presuposto anual. Unha vez que a intervención fixo todos os informes son favorables, traemos ao pleno e sometemos a aprobación do pleno o presuposto de cara ao ano que ven. Hasta agora estivemos funcionando ca prórroga do anterior, pero para poder sacar para diante novos proxectos e novas inversións necesitamos aprobar un novo presuposto. Entonces, o presuposto, os ingresos previstos de cara a este próximo
esta próxima anualidade serán de 1.439.431,01. Por que este ano é máis cantidade que a estes últimos anos, ou que por unha razón moi sencilla? Este ano xa temos resoltas subvencións que estamos contemplando, polo tanto, incrementan os ingresos e, polo tanto, seguimos na nosa línea de gastar o que ingresamos ou propor para gasto o que ingresamos e temos seguro. Por iso, o total dos ingresos son 1.439.431,01 e os gastos vai a ser a mesma cantidade, 1.439.431. Na partida de... explico un pouco por encima os capítulos tanto de ingresos como de gastos. O pormenorizado non fai falta porque estes a vosa disposición toda esta semana as cantidades. No capítulo 1 estamos falando de impuestos directos, estamos falando de 265.000 euros e 763,34. Bien, a rasgos generales, isto é o que ingresa o Concello dos veciños de Trasmiras. Esta é a parte que os veciños poñen directamente ao Concello. De aquí é onde sale rústica, onde sale urbana e onde sale o imposto de tracción mecánica. Vale, impostos indirectos. Impostos indirectos estamos falando, pois, por exemplo, das licencias de obra. Non temos á vista, nin estamos a punto de autorizar ningunha obra que teña unha envergadura, que teña un ingreso considerable para poderlo ter en conta a maiores do que vimos ingresando de obras normalmente. Por eso contemplamos uns ingresos de 6.000 euros. No capítulo 3, aquí temos unha novidade que non contemplamos. Estos son os ingresos de servicios públicos, o que sería auga, o que sería a aportación que fan os usuarios de servicios sociais, o que sería dominio público, o que serían os ingresos por actividades deportivas e culturales. Entonces, aquí hai a novidade de que non contemplamos o ingreso por basura, pero tampouco vamos a contemplar o gasto, xa que o servicio vai a cargo da Diputación, gestiona a Diputación. Esa é a novidade. Entonces, estamos falando de que de tasas por servicios públicos e impostos a servicios públicos estaríamos falando de 69.600 euros. Donde está os ingresos máis considerables, que os máis abultados, serían os de outras administracións. O Estado, o Goberno de España, dalle ao Concello de Trasmiras 325.000 euros. Isto é unha previsión, sempre pode haber un pequeno cambio, que adaptamos en función do que nos poidan ingresar. Por parte da Xunta de Galicia, o Concello de Trasmiras ingresa uns 526.453,24 a día de hoxe, porque é o que temos ás vistas. E por parte da Diputación estaríamos falando, por unha banda, 107.330,06 no que sería
o servicio de asistencia no fogar, máis o que é a parte de Cooperou que metemos en personal, máis 139.000 con 284,37, que aí estaría pois a parte restante de Cooperou máis dúas subvencións nominativas que estarían xa aprobadas por parte desta administración, da Diputación. Entonces, o total salen os ingresos que vos adiantamos antes. De cara aos gastos, donde propomos para gasto? Propomos para gasto no capítulo 1, que son os gastos de personal, 740.216,27. Por que este ano esta partida é tan abultada? Porque aquí entrarían o gasto anual derivado do personal, pois, tanto en Seguridade Social como sueldos, como, o sea, todo o que ten que ver con personal, tanto funcionarios do Concello, como personal laboral fixo do Concello, como personal eventual do Concello. E contemplamos tamén xa as subvencións que serían dos brigadistas, do BRAN, fomento do emprego e todo o que ten que ver con personal que a día de hoxe temos xa digamos, aprobado, que podemos contemplar como ingreso, polo tanto, igual que o trasladamos como gasto. Por iso é tan abultada este ano a partida de gastos de personal. Ben, no capítulo 2, en gastos de bienes corrientes e servicios, estaríamos falando, pois, suministros. Entonces, estaríamos falando de que suma un montante de 453.959,63 euros. Digamos que isto, a nivel general, despois na vosa intervención, se queredes que pormenoricemos algunha particularidade, por facémolo. Pero isto serían, basicamente, as facturas que derivan do día a día de todos os servicios do Concello. Pois gastos de alumbrado, de luz, de averías, de reposicións, de todos os servicios públicos de todo o ano do Concello, que sería a parte de suministros, e o que vai salindo a diario. Vale. Capítulo 3, gastos financieros. Ainda non aparece o que acabamos de digamos, de aprobar, pero xa contemplamos o gasto que poida generar. Entonces, en gastos financieros deixamos 3.500 euros, que sería, pois, o que nos pode gastar derivados deste crédito. O que é o normal que nos veñen cobrando os bancos e as contas, o mantemento das contas dos bancos, igual que o resto dos anos. En transferencias corrientes estamos contemplando 57.000 euros no capítulo 4. Para que nos fagamos unha idea, a grandes rasgos, é o diñeiro que lle temos que pasar a outras administracións sin ánimo de lucro, que sería, pois, a maior cantidade. Estaríamos falando do que é o mantemento de fosas, o tratamento de lodos, o que as analíticas de auga que temos conveniadas con Diputación. E por outra banda, tamén incluímos, ou aquí van incluídas tamén, as aportacións a asociacións
que facemos desde o Concello, como, por exemplo, pois o que temos costumbre, este ano iremos por a 15ª edición, non sei se me equivoco, da BTT, que serían 3.500 euros, que é o que vimos colaborándolle para colaborar cos gastos esenciales para que se poida facer esta concentración, 6.500 euros na que facemos promoción cultural, como pode ser Lumeada ou como pode ser outras actividades que poden xurdir, e demais. En total, 57.500 euros. E por outra banda, no capítulo 6, inversións reales. En inversións reales estamos falando de 184.255,11 euros. E aquí é onde vos digo que facemos inversión e contemplamos o que a día de hoxe temos, digamos, aprobado e temos en conxunto. Calquera tipo de subvención, calquera obra a maiores, calquera ingreso que poida haber a maiores, xa que temos subvencións pendientes de resolución, o que se fai é, como a todos estes anos, e como temos por costumbre este grupo de goberno, gobernar. Generas o crédito, generas o gasto, o ingreso, generas o gasto, nada máis. É por o que eu, digamos, a grandes rasgos lle explicaría aos veciños que é o presupuesto. Simplemente un apunte, este fin de semana salía unha publicación no periódico La Región, no que salían unha relación dos concellos que había unha descompensación entre os ingresos e os gastos. Podemos comprobar todos que Trasmiras non estaba. Intentamos gastar o que ingresamos e intentamos facer os gastos con cabeza e non endeudar o Concello por endeudalo. Que hai que endeudalo? Sí, pero cunha razón xustificada. Como, por exemplo, pois, agora é cunha viabilidade. Pedimos un crédito de 200.000 euros que para facer, digamos, para ter unha liquidez que nos fai falta para xustificar unha inversión que se está facendo no Concello como é a residencia de maiores. Ben, eu por a miña parte non teño nada máis que apuntar. Non sei se tedes que apuntar algo máis. Canto queda de remanente, aportando os 100.000 euros para o crédito do que está falando? O remanente de tesorería non é iso. Dirme a liquidez. A liquidez que pode quedar para iso. Todos os anos cando se cerra o exercicio fiscal, pois andaban uns 300 e pico mil, 400... Sí, pero non é real. Que haxa de remanente 400.000 euros non quere dicir que haxa 400.000 euros na cuenta. Vale, pero exactamente cando son as cifras? E que o que necesitamos é liquidez. Porque nós temos que coller eses cartos e temos que depositar na cuenta e temos que mandar o recibo de ingreso de que nós ingresamos eses cartos a esa empresa, a Xunta de Galicia da xustificación. Entonces non é o mesmo. Unha cousa é que tú teñas en liquidez, en efectivo, na cuenta unha cantidade, e outra cousa é que tú teñas a capacidade de que che deban ese diñeiro, ou que teñas pendiente de cobro ese diñeiro, ou que tú teñas pois en dudoso cobro, que tamén os concellos temos deuda que arrastramos de impagos, de impuestos e de deuda de anos anteriores. Entonces, aquí o que estamos falando é de liquidez. O sea, nós en junio temos que coller 300.000 euros e ingresarlos na cuenta a empresa adxudicataria desa obra. E temos que xustificar a Xunta de Galicia que nós temos todo pagado. Igual que nas outras
subvencións. Todas as subvencións. É obrigatorio ingresar os cartos para xustificar. Por iso, o Concello de Trasmiras procura estar con nises niveles de deuda e nises niveles de liquidez para precisamente poder acollernos a esas subvencións e, digamos, non manipular números que despois son ficticios. Entendes? Entonces, ahora mismo, cuánta liquidez nos vai a quedar? Pois agora mismo non sei. Non sei se tú tes o dato... Xusto non, dices no banco de consumo. Tú agora cando preparaches... Mas ten que quedar para nóminas de junio e julio, lógicamente, por gastos básicos. Claro. Nóminas alumbrado, todo que son gastos fixos, por eso se pide o crédito, para non quedar... Claro, para non quedar sin liquidez na cuenta. Entonces pedimos eses 200.000 euros, facemos eso, automáticamente que nos ingresen 300.000 euros a Xunta de Galicia, o do que se trata é de coller eses 200.000 euros e pasámoslos ao banco e cancelamos o crédito. Eso entendino, esa é liquidez corrente, pero cando se acaba o exercicio do ano anterior, sempre queda un remanente, que sempre se nos trae a pleno. Entón, por eso eu preguntaba cal é a cifra, para ter unha orientación comparativa co resto dos anos. Xa non digo chegado o momento de hoxe no que... Pois ten que ser... Eu agora mesmo... miras ya cando terminemos o pleno. Eu agora mesmo non o teño presente precisamente porque non me guío por eso. Non me guío por o remanente de tesorería porque para mí é ficticio. Porque de pouco vale que tú teñas aí un remanente de 300, 400.000 euros que si, nalgúnha operación, nalgúnha subvención, pois ao mellor podes utilizarlo, pero non é o caso. Eu hoxe non estou tendo en conta o remanente de tesorería para nada. Nós o que estamos traballando é con datos reais. Datos reais para as subvencións que estamos pedindo, que basicamente no que estamos traballando hoxe é cementerio de Vilaseca, o que vai situado en Vilaseca, cuartel, que se nos veu encima ese imprevisto, por decirlo de alguna maneira, xa que o imprevisto ven de que contábamos con que desde a comandancia puxeran parte, entonces co que nos atopamos é con que a comandancia non vai por nada, entonces temos que por nós, pero vais a por e vais a facer, e despois... Pero usted no último pleno contemplaba dúas subvencións. Claro. Que nos daban para cubrir o... Correcto, e aquí solamente vai contemplado unha. Non sei se te das de conta, vai a 81.000, vale, pois eso é a parte do Concello. A parte do que dixo usted que solicitaba... Efectivamente, estamos traballando noutra. Como ainda non a temos resolta a día de hoxe, eu non a poño no presupuesto. Entendémonos. Si aquí no presuposto só hai o que está aprobado, o que xa está seguro. Entonces, o que está seguro métese como gasto ou é como ingreso. O que non está seguro como ingreso non se mete como gasto, porque é unha tontería. Porque despois o único que che vai facer é causarche problemas. Entonces, lo comido por lo servido. É así. Bien, non sei se tes alguna intervención máis. Nada máis. Vale, perfecto. Pois sometemos a votación entonces o presuposto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 3 abstencións. Bien, pois nada máis. Levantamos a sesión logo.